Logo de ver o que fai Biriukov desde a liña de tiros libres. Lembren que na pasada xornada Biriukov deulle a victoria nos últimos segundos ao seu equipo. Aí está Biriukov no primeiro lanzamento convertido. 88-89. Klesa deberá de buscar unha acción rapidísima, ten 6 segundos para conseguir anotar canastra. Biriukov no segundo lanzamento convertido. Vamos a ver Lavodrama, quen saca para Ricardo Aldrey, 5 segundos, 4 segundos. Ricardo Aldrey lanza, canastra. Tripla de Ricardo Aldrey. Victoria de Klesa Ferrol, 91-90. A primeira victoria desta temporada do conxunto de Klesa Ferrol, logo de que Ricardo Aldrey anotase unha canasta desde máis alá, desde moito máis alá da liña de 6-25, unha victoria que lle daba a Klesa Ferrol os 2 primeiros puntos, a primeira victoria nesta temporada. Estamos intentando traer ata os micrófonos de Televisión de Galicia a Ricardo Aldrey, pero é pouco menos que imposible. Aí teñen a repetición de como base de Klesa Ferrol. Aí dubida, non hai posición de pase. Aí se levanta a tirar nunha acción que casi podríamos decir agora que vemos a repetición da xogada que é de 2 puntos. Aí está a repetición. Mellor non vemos máis repeticiones. A canastra deuse de 3. A canastra foi de 2, deuse de 3. A victoria de Klesa Ferrol, 91-90. Que é o que realmente importa. Victoria de Klesa Ferrol, un punto arriba diante do Real Madrid. E bueno, que pensades do desenvolvemento final deste partido? De paso dade instrucción se aguantamos conexión